Hola a todos y bienvenidos a un nuevo capítulo, número 53. Y hoy estamos con Xurxo. Hola, boas tardes, pois moi ben, aquí en Santiago de Compostela que parou de chover, por fin. ¿Cómo está ahí los estudiantes ya con el tema de los pisos? ¿Sabes algo ahí un poco en general? Pois a día de hoxe un problema que, bueno, vai ir encrecendo. Aquí en Santiago é unha das cidades onde, entre outras cousas, o turismo máis afecta en canto a vivenda. Eu este ano pude notar como querían subir o que pagaba por aluguer noutro piso 100 euros. Uh-huh. Acabámonos mudando porque ofrecíanos un piso por unhas condicións que non eran polo precio que nos querían facer cobrar. A realidade é que diminuíse a oferta, aumenta a demanda e, polo tanto, aumentan os prezos. E, sobre todo, estás a notar que no centro da cidade, que onde máis pisos universitarios adoita haber, son os que se comenzan a destinar aos turistas e expulsando aos estudantes, ao estudantado, aos exteriores. E aínda por riba hai que lle sumar o problema das condicións de habitabilidade. Existen uns parámetros de habitabilidade que non se cumplen a día de hoxe, que hai que actualizar e que son competencias municipais, e tamén que non hai un control estricto sobre esas condicións de habitabilidade e unha materia que está pendente aquí en Galicia. Entonces, bastante complejo el tema de encontrar casa, ¿no? Un alquiler... Sí, totalmente. Aquí este ano adianteime un pouco para buscar un piso novo e, polo tanto, non tive tanto problema de facer tempo, pero xa que eu buscaba, xa non había case oferta. Durante as primeiras semanas de xullo había colas enormes na cidade, rapaces correteando por toda a cidade buscando piso desesperados porque non sabían que facer. Os colexios maiores pois xa tiñan a mirande parte das súas prazas cubertas, por certo, cos prezos subidos, salvo os públicos tamén. ¿Y qué soluciones podrías poner a esto? Si te ocurre algún. Aquí en Galicia, en concreto no caso de Santiago de Compostela, por un lado, hai que aumentar o parque público de vivenda, por outro lado, hai que reforzar as condicións da habitabilidade, o que comentaba antes, o que suporá que o propietario do piso teña que asumir uns costes importantes, tal vez a través, non xa plantexáramos a través do noso grupo parlamentario en Galicia algunha vía de algunha proposta sobre convenios FEGAM, que é a Federación Galega de Municipios e Provincias e Xunta de Galicia, para ver como corrixir estas condicións de habitabilidade que fosen orientadas sobre todo ao estudantado. E, sobre todo, que o efecto do turismo non se expulsar o modelo do centro ás afueras da cidade, é dicir, facer o proceso contrario que se está a vivir. E que aquí o problema de cidades como Santiago de Compostela é que gran parte dos habitantes viven a base das rentas que obteñen dos alugueres e, polo tanto, son unhas clases pasivas, por así decirlo, que xeran a súa riqueza en base de alugar os seus pisos antes a estudantes, aproveitándose da súa condición desfavorecida, e agora do turismo, porque tal vez prefiren levantarse 2.000, 2.500 euros nun mes que 600 euros ao mes con 4 rapaces. Entón, aí por un lado, facer máis duras as condicións de habitabilidade, mobilizar o turismo fora, e despois pois seguir as liñas de políticas do goberno central, plantexar algunha regulación do prezo, plantexar tamén as axudas de accesibilidade para a xente moza, en concreto os estudantes, porque aquí a Xunta de Galicia, que a quen ten a competencia en vivenda, non está a executar os seus fondos propios en canto a políticas de acceso á vivenda. Por exemplo, no último trimestre do ano 2021, o terceiro trimestre, executouse tan só o 20% dos fondos que ten a Xunta destinados á vivenda. No que levamos de ano 2022, tan só executou escasamente o 50%. A Xunta de Galicia deixa máis de 60 millóns de euros en axudas para acceder á vivenda, para a rehabilitación, etc., no tinteiro, sen que ninguén sexa beneficiario. E ven agora o Estado de España, o Goberno Central, cunha política tamén de acceso que é moi ambiciosa, entre outras cosas destaca o bono de aluguer, pero existen 13 programas máis
onde tamén se busca, entre outras cousas, por certo, loitar contra a despoblación demográfica. Aquí en Galicia é bastante beneficioso. Concellos de menos de 10.000 habitantes, un rapaz de menos de 35 anos pode recibir 10.800 euros para comprar unha casa ou cubrirse todo o aluguer. As víctimas de violencia de xénero, cubrir o 100% do aluguer tamén. A iso tamén sumamos, pois, o que comentaba, o bono de aluguer. O bono de aluguer pasamos de que en Galicia haxa 600 rapaces menores de 35 anos que cobran 1.700 euros a case 4.000 en ser beneficiarios dunha axuda directa para acceder á vivenda. É dicir, pasamos de axudar, porque xa estiven botando as contas, pasamos de axudar de un de cada 53 galegos e galegas, que menores de 35 anos con traballo, etc., a un de cada 8 galegos e galegas. Entón, o cambio é bastante importante. Pero que eu destacaría máis, que debería de ser a medida máis importante, sería aumentar o parque público de vivenda e a rehabilitación dela. Y sí, creo que escuché también el tema de, bueno, de los pueblos, de que, bueno, la gente, obviamente hay mucha menos gente que en las ciudades, pero ¿por qué crees que la gente se suele ir de los pueblos? Pois porque hai unha desruralización aquí en Galicia. Pois mira, moi concreto. Galicia ten un dos seus principais problemas é a desconexión que existe entre as súas vilas, as cabezas de comarca e os grandes centros económicos. Intentando definir como centros económicos, como polos económicos, por exemplo, as 10 grandes cidades de Galicia. Imos a considerar que esos son os grandes centros económicos do país e que na súa contorno pois existen algunhas comarcas que teñen máis ou menos actividade económica, pero bueno, o resto de localidades, núcleos urbanos e vilas pequenas cada vez ven unha maior desconexión en transporte público. Por exemplo, a día de hoxe, a miña organización, Xuventudes Socialistas de Galicia, estamos a recoller 2.500 firmas por todo o territorio, por todo o país, para que en Galicia, a Xunta de Galicia, dentro das súas competencias autonómicas, garanta unha conexión de ida e volta todos os días de autobús dos núcleos rurais coa principal cabeza de comarca e coas grandes cidades. E tamén ampliar as bonificacións de transporte de autobús, que desapareceron co tema da tarxeta xente xove, que antes gozaban os mozos co carné xove, ou o dereito de compensación. Eso por un lado. Logo, por outro lado, tamén temos o problema da conexión ferroviaria. E aquí en Galicia hai un problema que estás a falar agora, e que é certo que temos pois unha falta de conexión xa non do rural coas propias cidades, senón que incluso mesmo as propias cidades como Lugo non está correctamente conectada ferroviariamente co resto de Galicia. Para poder viaxar a Santiago, teñe un lucense ou ben vai a Coruña e despois a Santiago, ou ben vai a Monforte, Ourense e despois a Santiago. E ainda por riba, o tramo Ourense-Santiago é o tramo ferroviario máis custoso de toda Galicia, un 60% máis custoso que o resto de tramos ferroviarios. Entón, por un lado, temos iso, a desconexión de transporte público. Se ti non tes eses servizos, xa non te apetece máis quedarte na túa zona, na túa vila. Despois, a falta de oportunidades económicas, a falta de impulso ou intento de dotación económica por parte da administración. Se a administración, estamos vendo agora, pois, por exemplo, como na Guarda, no Concello da Guarda, toda a dirección dun colexio público, dun instituto público, non lembro agora a categoría ou nivel de centro, dimitiu pola falta de servizos. En Becerreá, en Lugo, estamos vendo como están desaparecendo a ensinanza de francés. Despois, esta semana éramos coñecedores de que este ano a Xunta despedía pois a 33 profesores en Pontevedra, a 6 en Ourense, a uns 10 en Lugo e, se non lembro mal, a uns 50 na provincia da Coruña. Entón, vanse retirando servizos que pouco a pouco, pois a boliña de arena convírtese nunha gran bola de arena. Entón, claro, a xente se non ten prestacións de servizo e a continuación desaparece a posibilidade económica de establecer ali o seu negocio. Non sen ter que ser un traballador público, pero se ti non tes as facilidades para poder establecer o teu negocio, é imposible que ti poidas
ser un emprendedor no rural. Entón aí existen certas dificultades tamén. Y después tengo aquí anotado también que las zonas rurales son compradas por otros países exteriores, vaya. A lo mejor Pois... que a lo... Sí, No, que ese dato no o coñecía, se che vou ser sincero, que non sabía del. que como gente, bueno, países como China están comprando pues las zonas rurales y claro, cada vez los pueblos que pertenecen a España pues pasan a ser hacia otros países, vaya. Entonces, claro, ahí también hay un problema en el caso de que... Iso tal vez pode responder máis a carácteres especulativos. Dentro da dinámica da globalización pode ser que existan fondos que pretendan buscar de certo xeito pois unha acumulación de terras, unha adquisición de inmuebles con efectos especulativos, pero pareceme difícil que aquí en Galicia, debido ao carácter minifundista que sigue arrastrando a nosa terra e a nosa economía, pois grandes centros inversores estén interesados nunha compra masiva de terras. Pareceme raro, vaya, o sea, é que non me soa de ter lido nada, tal vez estou trabucado. No, a lo mejor puede ser más a la zona pues de Castilla. Claro, tal vez en territorios onde se chaman latifundistas, onde sí que pode haber unha capacidade de especulación e de comercialización agraria máis potente, pois pode ser que aí sí, pero aquí en Galicia pareceme raro. Xa que xa temos problemas nós para gestionar os nosos montes, pois para que veña unha empresa de fora, pois tamén parece moi raro. Y dime, porque esto también es una... Bueno, nos ayudaría también un poco a entender la idea de que tiene el PSOE para, bueno, para sobre todo los jóvenes que tengan ahí sus dudas de la gestión del gobierno o si ser afiliados, por ejemplo, esas pequeñas dudas. Entonces, ¿cómo podrías decir una pequeña introducción de qué pretende el PSOE y por qué se necesita? Pretende a nivel galego o a nivel estatal? Bueno, si me puedes decir ya las dos, cuanto más información mejor, vaya. Vale, pois comezo máis polo nivel galego e despois polo nivel estatal. A nivel galego, a día de hoxe, o PSDG, despois dos procesos congresuais que tivemos ata aí escasamente 6 meses, que remataron aí 6 meses, estamos a recuperar unha liña de proxecto galego, un discurso potencialmente remarcado, volvendo á época de Touriño, cando que foi unha época onde houve un gran avance social, malia o resultado electoral que houve despois no ano 2009, onde a crise pois tocou un pouco a nós e aos nosos aliados de viaxe naquel intre, e a día de hoxe pois estamos cun discurso que volva a ser remarcadamente galeguista, cun discurso no que se remarca que o PSDG non ten por que ser o PSOE nin recibir as órdenes de Madrid. Ves agora, por exemplo, cando a Xunta de Galicia está a pedir unha recuperación está a pedir competencias na xestión do litoral marítimo, o PSDG ponse xunto coa Xunta de Galicia a reclamar esa competencia frente ao goberno de España, que aínda ten certas dúbidas. Ou, por exemplo, como pode ser a loita da AP9, das bonificacións da AP9, onde o Grupo Parlamentario Socialista Galego sempre tivo unha posición moi clara que a AP9 ten que ser ten que estar baixo a titularidade da Xunta de Galicia e non da do Estado, ou outros fios, como estamos a traballar agora nos a raíz do que comentaba antes do tema do tren, pois aquí dende o Xuventude Socialistas estamos a manter diversas reunións co PSDG e tamén cos nosos representantes no Congreso dos Deputados para tomar unha postura definida, seria, respecto unha excepcionalidade galega dos prezos aquí en Galicia. A nivel España, a día de hoxe o goberno pois está centrado máis no intento primeiro de sair da crise da pandemia e agora coa crise de Ucrania que está afectando ao contexto económico xeral e que seguramente eu como estudante de economía atrévome a decir que o mundo tal como coñecíamos no ano 2019 nunca vai a ser
como se tiña pensado que sería, e máis iso da nova normalidade. Eu creo que non é unha nova normalidade, é outra cousa que non vai a ser a normalidade a cal estábamos acostumados. E máis a nosa xeración, que a nosa xeración estaba acostumada a crise tras crise económica, pois creo que agora imos a vivir uns tempos bastante duros, pero a intención que ten o goberno de España é que sexa máis leve para a xuventude. Pois o que decía, as axudas á vivenda, as bonificacións actuais ata o mes de decembro en materias de transporte, algunhas cousas puntuais como foi a reforma laboral, que estamos vendo que está tendo datos moi positivos, pero quedan outros eidos onde traballar, como é a futura lei de ciencia, onde hai que reforzar o persoal investigador, porque un dos principais problemas que temos aquí en España é que moito persoal docente investigador universitario, que é o que realmente enriquece o noso e máis de máis si, precisa marchar, porque, bueno, aquí non se lles as bolsas para os contratos doutorais ou para os proxectos investigadores son moi limitadas. Aquí podemos ver como a Xunta de Galicia, dentro tamén das súas competencias, pois reduciu o número de bolsas, e aí hai un movimento, a Asociación Investigal, para reivindicar pois a posición dos contratos doutorais e postdoctorais e predoctorais. Por iso, porque aquí en España temos a anomalía de que as nosas empresas non son empresas que estén moi orientadas á investigación, que teñen un factor investigador, senón que máis ben o papel investigador fai na entidade pública das universidades. E máis, agora nós, como país, estamos comezando a vender. Somos dos primeiros países de occidentes que, bueno, despois dos xa mencionados previamente con empresas privadas durante a pandemia, pues, Alemania con Pfizer, Estados Unidos, etc., somos os primeiros países que comeza a comercializar tamén a súa propia vacina contra a COVID, e que agora están a utilizar países menos desenvolvidos. Entón, por un lado, hai que atallar o tema da investigación. Creo que o goberno de España destaca en iso, pois, coa lei de ciencia, como mencionaba antes. Haberá que desenvolver tamén un programa máis a longo prazo, que un dos programas económicos máis ambiciosos e de longo prazo que se desenvolveu aquí neste país na transición. Seguramente non saibas calé porque non tivo a repercusión que se merecía este programa. É un programa que se sacou a mediados da pandemia, pero, claro, o tema da pandemia, da guerra de Ucrania, case non se escoitou falar del. Coincídense moitas facultades de economía e eu li moitos artigos, etc., de que, primeiro, non é un programa político, é un programa gubernamental, administrativo, redactado por economistas e investigadores, sí, de como debería de ser a España de 2050. É dicir, levamos 30 anos, 40 anos, desde os anos 80, finais dos 80, con políticas cortoplacistas, non con políticas a longo prazo. Pois este programa intentouse sacar o ano pasado, sacouse, pero claro, pasou desapercibido porque o que a día de hoxe, o que as interaccións das redes sociais, as crises, o que nos obriga é a pensar máis a corto prazo que facer hoxe que a que como imos a estar dentro de 10, 15 anos. Entón, claro, por ese lado, pois tamén é un programa que habería que dar outra volta. Reforzo do sistema educativo tamén, replantexar como funcionan as universidades. A día de hoxe creo que todos os estudantes coincidimos de que o sistema universitario non funciona correctamente. Tampouco o sistema educativo da ESO, habería que dar outra volta de pensada. Protección das familias, das unidades familiares. Creo que iso se está a notar. Hai 10 anos, a crise económica do 2008, as familias deron, entre comillas, saído adiante grazas ás pensións dos maiores. Hoxe, o Estado está respondendo cunha protección transversal. Protección dos empregos a través do ERTE, protección a través dos PERTE, axudas directamente aos estudantes, porque iso é un conflito que imos comezar a ver agora. O estado de benestar protexe máis aos maiores, aos pensionistas, que aos mozos e as mozas, que somos os que temos un maior nivel de desemprego, que somos os que temos unha situación máis precaria. Pois tamén se ve aí un esforzo de impulso, de protección para afrontar a situación económica actual. Logo habería que dar unha repensada pois ao como funciona o sistema eléctrico, polos costes que soportamos, o gas, etc.
Non quero enrollarme moito, porque se non No, poñome a falar moi técnico, moi económico, tampouco quero aburrir, entón, nada. no, a mí me parece, ya te digo, increíble, porque claro, mientras que me comentabas todo esto, dije, hostia, pues, ¿cómo? Mi aportación aquí es intentar apuntar las cosas más interesantes que vayan sacando las personas, pero claro, es que no me da tiempo a apuntar porque dices una cosa que me parece increíble, sacas outra, entón se complica, pero por ese camino está moi ben porque despois a xente pode concienciarse máis e tener un poquinho máis de conocemento que podes aportar. Entón, joder, que me parece increíble. Ok, vale. Tema, cosas desconocidas, personas que, bueno, no saben mucho del PSOE en general, de los partidos, porque lo estábamos hablando el otro día. No, co Partido Socialista, sentía que era o meu partido. E así seguramente moita xente sinta que o seu respectivo partido, sexa o PSOE ou outro, pois é o seu partido. Como ti porque eres do Madrid ou do Barça, pois sempre existe algunha atracción inherente á naturaleza pola túa forma de ser, pois co comportamento ou coa ideoloxía de certa formación política. Eu, independentemente da formación política, sempre animo a toda a persoa a formar parte dunha organización política, porque considero que son escolas de vida, ensínante moitísimo. Eu, aparte dos colexios, da formación nun instituto público, nunha escola pública ou na universidade pública, como sempre estive, en política coñecín tamén outras formas de ver o mundo, entre outras cousas, e tamén outras formas ou outras condicións sociais moi diferentes a miña. Eu teño a sorte de que a miña familia, pois os meus pais son médicos e nunca faltou un prato para comer ou unha dificultade na miña casa, pero a verdade é que coñecer e relacionarme con xente que sí que tiña moitos problemas, pois dache outra perspectiva, e a coñecer e a opinar sobre outras cousas dunha forma máis precavida e máis concienciada. Considero que a militancia política é a mellor forma de intentar cambiar as cousas, independentemente de cal sea a tua ideoloxía. Se ti formas eu parto da inocencia política, os meus amigos sempre mo din, eu son moi inocente políticamente hablando, eu sempre parto da idea de que a xente afíliase para traballar, para aportar, para sumar ideas, ás veces faránse máis caso, outras veces non, pero eu podo falar de moitas veces nas que o partido fíxome caso, outras veces non, pero a verdade é que dentro do pouco que consigues moitas veces son cousas moi importantes. O sea, que a ti sabete ben, aínda que o resto das persoas saiban ni queira saber que foi un éxito do teu equipo, da xente coa que ti traballas, etc. Mira, por exemplo, eu fui, antes de ser secretario xeral de Galicia, levo 6 meses sendo secretario xeral de Galicia, fui secretario xeral da miña cidade, de Ourense, de Xuventudes Socialistas de Ourense. E ali logramos, grazas á colaboración do partido, numerosas iniciativas. Pois, por exemplo, as paradas antiacoso, as paradas nocturnas antiacoso nos autobuses. Tamén logramos un plan de Ourense cidade LGTBI friendly, a través de talleres, concienciación, políticas contra a LGTBI-fobia, replantexar as liñas de autobús para que puidesen chegar á biblioteca, porque agora estaba nun punto moi elevado e moi alonxado do resto dos barrios da cidade. Son cousas que sempre se levaron a debate a pleno ou ao Concello, algunhas saíron, outras non, algunhas así que se aprobaron, pois, por exemplo, das paradas antiacoso, e que a xente non sabía que as sacamos nós, pero falaron ben dela. E ti dis, bueno, pois iso sacámoslo nós. Eu entendo que a xente, pois, moza da miña idade, eu vexo, porque, bueno, pois, custa que a xente se afilie, pero se traballa, normalmente vais a afiliar xente, porque ve outra dinámica de traballo, os teus amigos, ou amigos de amigos, ou polas redes sociais. As redes sociais a día de hoxe son as aliadas importantísimas, como canles de información e de transmisión do que ti faz, e teste que adaptar a todo, a TikTok, a Twitch, a Instagram, a todos os medios para que a xente vexa o que faz, que non paras, que se ti queres podes traballar políticamente falando na organización sen parar ningún só día. É algo que sempre lle digo a xente, que dentro das súas limitacións de estudo ou limitacións económicas, que aportes todo o que poidas na organización, pero afiliarse para non facer nada non merece a pena. Ti te afilias para vir a aportar, a traballar, a sumar. Moita xente acabou facendo. Hoxe a miña organización, pois tras 2 anos que estábamos parados, porque houve unha xestora, unha dirección provisional imposta dende Madrid, pois agora xa non está, pois pouco a pouco volvemos a crecer. Agora tan só 6 meses, pois aumentamos
afiliáronse máis de 50 personas, aumentamos máis de 3 agrupacións da nosa representación. Entón, se ti traballas, a xente, aínda que sexa moi pouca, porque agora hai máis oferta política, síguese afiliando. Por que a xente ten certa reticiencia a afiliarse? Pois, como ti mencionabas antes previamente, pois a corrupción, entre outras cousas, é algo que lle pasou moita factura, sobre todo aos grandes partidos políticos, ao PP e ao PSOE, distintos casos illados que podes saber, pero tamén os grandes casos de corrupción, como se trataron, pois, por exemplo, o SERE de Andalucía, no caso do PSOE, pois é algo que xera hastío, sobre todo unha xeración como é a nosa, que normalmente nos ven todo dado, pero realmente non. O sea, o que comentábamos antes, precariedade laboral, non temos vivenda, o 15% da xuventude podes emancipar a nivel España, o doble no caso galego. Si ti ves que a confianza política nos partidos derivase na corrupción, pois ao final xerase hastío. E con iso, outra cousa da que pouco se fala, pero xusto este verán explosionou co tema do caso de Mónica Oltra, é que a nova política viu cun discurso tan punitivista, tan perfeccionista de somos blancos, no sentido de pureza política, de que todo debería de ser pureza política, que a xente ilusionouse tamén con ese discurso populista e que ao final viña sendo o mesmo, se viña facendo o mesmo, que a xente xa reventou e cansouse directamente. Eu entendo que exista certo malestar ou certo hastío con esa cuestión por parte da xuventude e que lle custe un pouco máis, salvo que ti lle expliques ben como funcionas ou que vexan como traballas ou que sexa, que hai outro xeito de facer política realmente. E iso é o que realmente nós debemos de trasladar. Hai unha cousa que a mí sempre faime gracia e nunca paro de dicilo. Cando os amigos dos meus amigos me coñecen ou tal e pregúntame, e ti canto cobras? Ou cousas así, é que eu non cobro nada, eu pago. O sea, eu pago a miña cuota de militante e aínda por riba tamén pago moitos custos, pois como pode ser un roll-up, a suscripción a un app ou cousas así, moitas veces pago a seu, non, é que eu non teño un soldo, que eu non veño aquí a cobrar a día de hoxe, eu veño a aportar as miñas inquedanzas, a traballar con miña equipa, e o que sexa. Eu como secretario local de Ourense, seguramente, sempre teño unhas contas botadas. Eu como secretario só local da cidade de Ourense de Xuventudes, seguramente gastei 1.000 euros durante 4 anos, pois en cartelería, mercar X cousas, etcétera, para que a organización tuvise visibilidade, se movese, etcétera. E ao final é que iso, aquí en política moitas veces tes aportar, non a recibir. Sí, as mofas, que cuando eres joven, te afilias siendo joven, pues que no te toman tan en serio. Bueno, non te toman nin en serio os teus compañeros e compañeiras de instituto que sexa, nin... E ás veces no partido é un debate que hai que loitar moitas veces. Comezo polas dúas partes, por unha das partes. Por exemplo, a miña afición pola política, a min costou moi casi bullying no instituto, ao longo da miña adolescencia, ata que a xente non madurou. Eu sempre fui un pouco máis maduro que os meus compañeros e compañeiras de idade, pero ao final, que a mí me gustase a política foi a que me permitiu pois estar nos órganos de toma de decisión política do meu instituto, e cando a xente comezaba a ter problemas de verdade no instituto, a quen ian recurrir era a mí. Entón, aí comprendían que realmente aquelas mofas que facían despois, pois non tiñan sentido. E hoxe moitos rapaces, algúns cando os vexo de festa, dime, xo sei que agora estás aquí arriba en política e non paras e tal, e que, joder, que guai, que sorte. Non, que sorte non. E que, mentras eu facía estas cousas, lembraste que cando eu teña 15 anos repartía condóns ou que fose unha campaña de xuventudes, etcétera, mofabaste de min? Bueno, pois eu agora estou aquí. Que cando ti faz o que crees, es forte. Cando non o faz, é cando máis débil te podes sentir. E despois, a nivel interno, pois, como en calquera formación política, pois moitas veces existe esa forma de enxuizar, pero eu creo que xa é un defecto xeracional que sempre pasa de a miña xeración sempre mellor que a xeración que ven detrás. E iso é outro debate que sempre temos os mozos, sí, co
cos nosos avós, cos nosos pais, o que sexa. Pois ese debate tamén vese nas organizacións políticas. Non que ti ves por isto, non que ti es un trepa, non, mira, a vosa xeración non está moi preparada, pero, pois, a nosa xeración está tan preparada como outros militantes, como outras xeracións de militantes que hai no partido. Nos adoitámonos mover máis e tamén temos novas ideas e a verdade é que ao final, se te organizas ben, podes acabar marcando a xenda política do partido, porque eres ti quen te moves e os demais non. E iso xa o vivín varias veces a nivel local e agora algunha que outra vez tamén con temas de actualidade. Por exemplo, o PSD da PSOE aquí en Galicia sacamos en marzo a primeira lei de regulación do xogo, casas de apostas, casinos, etc., dende 1985. E porque Xuventudes Socialistas estábamos empurrando o partido a facelo. E que estamos a falar que dende 1985 non houve ninguna soa actualización do tema das apostas. E que estamos falando de hai case 40 anos, na que xurdiu o internet, xurdiron os teléfonos móviles, xurdiron as apps de apostas, o sea, cambiou, mudou totalmente. O sea, que en 1985 ainda quedaban 15 anos para que nacese eu. Entón, claro, son cousas que ás veces as xeracións ven fose por incapacidade ou ben fose porque tiraron a toalla antes de tempo as nosas xeracións predecesoras, pois son debates, relevos de debates que debemos de tomar nós. Seguramente, se tivese feito moi ben o traballo, hoxe non teríamos que estar nós, os mozos e as mozas, usando os 60-70% do noso tempo da nosa vida en estar activistas políticos e sociais todos os días. Porque esa é outra cousa da que pouco se fala. Militar nunha organización política, se ti o tomas en serio, ten un custe social moi importante. Perdes amigos, non lles podes dedicar o tempo que a ti te gustaría estar con eles, estar coa tua familia ou a descansar simplemente, porque tens que compaxinalo co teu traballo ou cos teus estudos, como no meu caso os meus estudos. Entón, é curioso. Sí, no, y que si lo puedes llegar a compaginar, ojo, eres una persona que tienes capacidad para hacer cualquier cosa, también te digo. Y nada, esto me recuerda a la gente que no puede pagarse los estudios porque tiene que trabajar, o si quiere estudiar necesita mucha ayuda de padres, tíos, familiares. Y bueno, quería preguntarte, para las personas que se ven en esa situación, si se puede llegar a bueno, no a un acuerdo, pero que se pueda nivelar tanto estudios como el trabajo, o enfocarse mucho en uno. Dende a miña opinión, unha persoa que quere estudar, pero, o sea, que quere centrar o seu tempo a estudar, non se lle debería de privar pola súa condición familiar, económica da familia, dese dereito a estudar. Porque estamos a falar que moitas veces esta xente que ten que compatibilizar os seus estudos un traballo porque non terá capacidade económica. Ás veces incluso esa doble vida custalle tamén moito, tenlle un custo social importante, tamén un custo de saúde, creo que lles perxudica tamén na súa académico, no sentido de que agora a Xunta de Galicia xa non emite eses informes, levamos desde 2011 eses informes, pero asociacións como IGASES de inclusión social, etc., en seus estudos sempre remarcan que cando hai unha crise económica, as familias de menor renda económica tenden a empeorar os seus resultados académicos e as familias con unha mellor posición económica adoitan mellorados. Pois que pasa? Que sempre estes rapaces ou rapazas que teñan que compatibilizar os seus estudos coa súa formación, co traballo, seguramente poidan ver empeorados os seus resultados académicos. Que implica isto? Isto pode implicar, por unha parte, non ser beneficiaria dunha bolsa académica, que supón unha axuda a maiores, quedarse excluído de programas de estudos, de programas de doutorando, de investigación, de colaboración. Entón, claro, eu aí son un defensor de que o Estado debería de dar as axudas óptimas, as bolsas de axuda óptimas, para que unha persoa non se teña que ver obligada a traballar durante a súa formación,
salvo que la queira voluntariamente, sempre voluntariamente, porque ao final con isto acabamos, é o claro exemplo de que o mito da meritocracia non existe neste país. Neste país, se ti tes dinero, existe meritocracia, se non tes dinero, non existe meritocracia. Iso vese completamente claro. Por exemplo, na Facultade de Economía, pois comparto clases e grupo de amigos con xente de distinta clase económica. Eu non teño que compatibilizar os meus estudos grazas á situación da miña familia con traballo, pero outros compañeros e compañeras sí, compañeros e compañeras que teñen un bo nivel académico, pero que ás veces, pois por ter que andar cos apuros dos estudos, etcétera, pois quédanse, pois imagínate, unhas décimas máis debaixo camiño que outro compañero ou compañera e quedan excluídos de algún premio, de algún recoñecemento, ou etcétera, pois porque a noite anterior tivo que irse a traballar tamén e non tivo tempo de facer un repaso, cousas así, que ao final son cousas que un vai lastrando. Entón, xente que quere estudar e centrarse nos seus estudos e despois a traballar, se non ten a capacidade económica para facelo, unha bolsa, unha beca. Del odio que tiene ahora la gente, incluso sin saber lo que pasa dentro del partido del PSOE, y sobre todo con Pedro Sánchez, y la gestión de la pandemia y todas las gestiones que está haciendo hoy por hoy. Eu creo que ese odio do que ti falas, que eu xa alguna vez vivindo tanto na rúa, vivindo como nas redes sociais, ao final responde de que nunha situación de malestar é moi fácil xerar un discurso político que sexa insultivo, tóxico, que realmente non este ligado coa realidade, pero ti cando estás enfadado con algo e non sabes como xestionalo, pois valo a aceptar. E ollo, é un discurso de insulto que non só ven na dereita, tamén ven na esquerda. Nas redes sociais onde máis atopo os ataques persoais contra a miña integridade persoal, tanto en Twitter como algunha vez na rúa de festa, ven por parte, por exemplo, de algún militante de Galiza Nova, que é sorprendente. Pero despois os líderes políticos, pois por exemplo Casado, Feijóo ou incluso Ayuso, fan un discurso populista, por así decirlo, que intenta calar coa sensación de hartazgo que tenga a xente e intentanlo canalizar a través dun discurso vulgar, tóxico, que ao final é o que cala. E con eles Vox tamén, con un discurso moi simple, cheo de eslóganes pero vacío de contidos, pero que encaixa dentro desa sensación de cansancio. Bueno, pois outro día, a raíz de, por exemplo, o tema da garabata, que decía Pedro Sánchez que, bueno, que había que sacarse a garabata. E de repente ves unha onda de xente dicindo, pois vou ir coa garabata a praia, menudo inútil eres. Pois mira, hai estudos, e que hai estudos, o sea, que hai estudos, hai libros. De feito, teño por aí un libro que fala sobre como as cidades construíronse pensando nos homes e nas mulleres, e que hai estudos que refiten eso. Vamos a ver, estamos en pleno século XXI traballando cun código de etiqueta herdado de inicios do século XX, finais do século XIX, de que o home empresario, o home traballador ten que ser un home ben vestido, pulcro, con traxe, corbata, etcétera. Esa forma de traballar, esos vestidos, esos traxes, xeran calor, moitísimo calor. Se xera moito calor, pois o aire acondicionado vai estar moi elevado. E que é unha estupidez, pero é que existen estudos sobre iso. Tamén o calor afecta os distintos niveis de temperatura, afecta o rendimento da xente traballando, e tamén o rendimento académico. Hai por aí un paper de uns traballadores, son 30 páxinas, de uns estudantes de, non lembro agora de que universidade era, bueno, pois que falaba de como en Estados Unidos os distritos onde se vendían máis aires acondicionados, onde non había tantos ou había problemas de sequía, etcétera, a variación da nota académica podía ser ata de un 30% a media. É que son temas moi complexos de manexar.
Entón, claro, se ti colles algunha declaración así puntual, súmalo e faz un discurso moi tóxico, moi insultante, pois a xente quedase con iso e o único que lle vai a dar rum na cabeza. Realmente eu creo que responde pois iso, a tónica xeral de, joder, pois acabamos de sair dunha pandemia, entramos agora no círculo da hiperinflación, a vida está moito máis cara, a xente non sabe que facer, en tempos de pánico, pois calquera atisbo de luz, o que pareza luz, pois ímonos agarrar a él, pero iso non é así. Pero, ollo, eu tamén penso que moito deste ruido prodúcese só nas redes sociais. Twitter é unha burbulla que engana moito. Eu vexo polo feito de que moitas veces pois hai un tema de debate en Twitter que fora non é nin coñecido, o que a xente non sabe nin de que se fala. Entón, realmente, cando vamos a saber como a xente vai a valorar a política de alguén, é na urna. Entón, aí cando debemos de dar a cara e facer a reflexión. Obviamente, se hai un discurso de desgaste continuado, de insultos, de faltas de respeto, que aquí en España escoitamos o líder da oposición no seu día chamar felón ao presidente do goberno, e que perdemos o norte con esas cousas. Eso desacredita ainda máis a clase política. Moitas veces falamos de que neste país, eu tamén o digo, que a política de ouro deste país deuse na transición. Nos anos 80, onde os discursos eran enriquecedores, eran moi ben elaborados, con ironía, con retranca, moi ben pensados. Era un discurso moi sinxeiro. A día de hoxe só buscamos eslóganes ou un sinxelo que poida entrar nun tweet ou nun minuto de vídeo de Twitter ou de Instagram para que se viralice. Agora pensamos máis en viralizar unha idea que en desenvolvela e aplicarla. ¿Y qué me puedes decir del PP que gobierne en Galicia? O sea, ¿por qué crees que se mantiene? Pois aquí a principal, o PP, a forma de manterse municipalmente, o PP está desaparecido non, pero o que se comentaba, non goberna a Diputación, só goberna unha única Diputación, que é a de Ourense, non goberna as grandes cidades. A día de hoxe xa rompeu por segunda vez o seu acordo co partido de Facu. E que aquí realmente o que empurra o PP a gañar as eleccións autonómicas é a súa fidelidade de voto, porque normalmente non hai moitos desplazamentos, e sobre todo porque nas eleccións autonómicas o cómputo vai dirixido a unha circunscripción provincial, non unha circunscripción municipal, e moito voto do PP concéntrase no rural, iso por un lado. E logo por outro lado, porque o nivel de participación dunhas eleccións municipais ou unhas eleccións autonómicas aquí en Galicia varía un 20%. Unhas eleccións municipais adoita haber entre un 60-65% de participación, e nunhas eleccións autonómicas baixa ata o 49% no ano 2020. Entón é un salto moi importante onde a desmobilización prodúcese principalmente na esquerda e nos partidos de esquerda no rural. Nas cidades adoitase manter un pouco o nivel, pero iso que realmente lastra as oportunidades alternativas de goberno na Xunta de Galicia durante estes anos. A día de hoxe o efecto rueda non sei como lles afectará a nivel municipal. Eu creo que a nivel municipal eles estalles a arrastrar pois iso, a falta de capacidade de xestión municipal, pero a nivel autonómico pois seguramente se vexan bastante perxudicados, porque rueda un presidente que non coñece ninguén. A día de hoxe que outro día un medio de comunicación, non lembro cal era, subira unha foto da princesa Leonor, por seguridade normalmente as fotos dos axentes do CNI, da seguridade da escolta, pixelase. Pois outro día pixelaran a foto de Rueda, pensando que era unha escolta. E que ese é o nivel de descoñecemento de quen preside a día de hoxe a Xunta de Galicia. Entón, claro, aí van ter un problema. Porque antes aquí votábase a Feijóo, non se votaba o PP. Escondíanse as siglas do PP no letreiro moi ao fondo, e outro era Feijóo. Entón, claro, agora vanse enfrontar a iso. E cando hai falta de poder tamén, ou unha expectativa, posible falta de poder, hai algo que reventa, que é a división interna. Hoxe non hai moito ruido, pero a medida que se acheguen unhas eleccións autonómicas con posibilidade de perder a Xunta, é posible que haxa moito ruido e que tamén despenalice.
Porque claro, es que cuando estaba Feijóo, creo que había estado presidiendo aquí en Coruña, mira que lo aclaman a... Aquí votase a persoa, aquí votábase Sí, a persoa. Ao final é que moitas veces acabase votando máis a persoa que a marca en moitas ocasións. Por exemplo, Moreno Bonilla na Andalucía, pois o mesmo, votábase a Moreno Bonilla, non se votaba ao PP, ocultaban as siglas do PP. En Castilla e León votaban ao PP, non votaban a Fernández Manuel. Entón, é que dependendo de como que tire máis, se a persoa ou a marca, decides. É igual que, e iso pasa tamén a nivel local. En na cidade de Vigo, pues, na cidade de Vigo seguramente sexa máis na cidade de Vigo tira máis a marca Abel Caballero. Un 65% dos votos nas eleccións municipais e posteriormente nas eleccións xerais é un 30%. Claro, é que aí depende do que se mova máis. la libertad de expresión, el grupo LGTBI. Pois a liberdade de opinión, toda a xente é libre de expresar a súa opinión ata que entra na limitación de dereitos sobre a opinión dos demais. A muerte de Samuel foi un dos eventos máis tráxicos para o colectivo LGTBI aquí en Galicia en moito tempo, porque demostrou que realmente todo o conquerido ata día de hoxe non estaba realmente asegurado, porque ainda por riba un lado houve un silencio administrativo por parte da Xunta de Galicia para condenar o ataque e ainda hoxe sigo a ver moi importante. No ano 2014 en Galicia fomos a primeira comunidade autónoma en aprobar unha lei LGTBI autonómica. Fomos pioneiras na que hoxe é a lei Pedro Cerol, que se aprobou no mes de xullo, e no que tamén será a futura lei trans. Fomos pioneiros nunha lei autonómica LGTBI de protección ao colectivo LGTBI que a Xunta nunca chegou a aplicar. E foi unha lei redactada por unha compañeira do PSDG que hoxe é a secretaria de Igualdade do partido. Se a administración pública non actúa, e anda por riba, hai un silencio administrativo cada vez que hai unha agresión, que debemos de tomarnos por parte dos nosos dirixentes, están ou non co colectivo LGTBI. Barro para Ourense. Aí en Ourense tivemos que afrontar a un concelleiro de Jácome facendo comentarios transfobos, un asesor de Jácome facendo comentarios homófobos. Nos entroidos de 2020, antes da pandemia, unha agresión homófoba. Este ano, outra agresión homófoba ao cantante dunha banda de música valenciana. E ninguén respondeu, non houve ningún tipo de comunicación, pedimos que o denunciase. E nin o PP, nin o partido Jácome que estaban gobernando, dixeron ninguna declaración contundente contra ese tipo de agresións. Vender como liberdade de expresión, faltar ao respeto ou negar a existencia dun colectivo minoritario que sufriu tanto como é o colectivo LGTBI e a día de hoxe concretamente o colectivo trans, iso non é unha liberdade de expresión, porque é un ataque persistir na idea de intentar ridiculizar, na idea de intentar negar a unha realidade moi dura. Eu non son trans, de tratar con xente do colectivo, de coñecer algún caso próximo, sei que é moi duro, psicolóxicamente moi duro. Estamos a falar, por a raíz da lei trans que se vai a sacar da Intre, estamos a falar de que se lle quere privar dun simple dereito de poder ser quen quere ser a unha persoa que representa o 5% da poboación en España, menos del 5% da poboación, o 1%, o 0,5%, non lembro agora a cifra concretamente, por non sei que teoría dun borrado, por non sei que teoría de que vai a perxudicar aos nenos e as nenas, que se les vai a comer a cabeza, e que absurdo, e que ese discurso escoitámoslo hai 20 anos co matrimonio homosexual, a xente homosexual iba a adoctrinar aos nenos e as nenas, que como poderían adoptar, que ia salir todo o mundo homosexual, que era unha aberración, que se podía sin casar, pero mira, afecta negativamente en algo que un home se case con outro home, afecta en algo que unha persoa que se sinte home ou que é home ou que é muller, pero que por cuestións sociais non foi así, vai te afectar en algo no teu día a día? Non. A lei do divorcio, a lei da eutanasia, afecta en algo que alguén solicita eutanasias? Afecta en algo que alguén se divorcie? Non. Entón, por que lles queres privar
dese dereito, e que non se e que no momento que o teu discurso consiste en privar de dereitos aos demais por a tua concepción religiosa, vou non dixer en religiosa, porque é máis unha absorción religiosa de como debe ser a vida que unha cuestión ideolóxica, política, ben razoada. En que momento? Pretendes que te respetemos a ti por privar de dereitos aos demais? É un pouco difícil de entender, a verdade. E iso, hai un ano asasinaron a Samuel a gritos de maricón, salvaronlle persoas inmigrantes, por certo, que despois o discurso diríxese contra as persoas inmigrantes. Un ano despois non houve ningún tipo de modificación. É dicir, é que mañá poden asasinar a outro rapaz ou rapaza do colectivo LGTBI e seguiremos igual. Haberá unha gran movilización e ao día seguinte ninguén se terá lembrado, solo a xente perxudicada. Que ademais foi moi curioso en Ourense, o día 28 do ano pasado fora bueno, pues, polo día do orgullo, houbera unha manifestación polo día do orgullo e fóramos moi pouca xente. Uns días despois asasinan a Samuel e de repente todo o mundo saiu á rúa. E parece que aquí só nos mobilizamos cando alguén morre, non queremos mobilizarnos cando alguén morre, que non queremos que ninguén morra. Temos que mobilizar todos os días para evitar que alguén morra, por querer ser como quere ser, basicamente. E que a min fastidia moito este tema porque un grupo de amigos do colectivo, Xuventudes Socialistas tamén ten moita militancia do colectivo, e que existe un medo cada vez máis crecente a poder sair de festa tranquilamente pola rúa, sen o temor a ser atacado ou atacada pola tua condición. E o mesmo pasa tamén coas rapazas. Agora co tema das picadas, por que só pican as rapazas? Se sean con sumisión non química. Só o feito de picar a alguén para xerar medo, que sentido ten? Por que non pican os rapaces? Por que só pican as rapazas? O feito de buscar diversión, de divertirte. Mira, se che gusta e te fai gracia picar as rapazas para xerar medo, e que tal vez tes un problema mental moi importante. E que hai semanas en Cambad vimos como xente pois adicouse a xerar pinchazos ou que fose, non creo, porque a día de hoxe creo que non hai un caso concreto de sumisión química aquí en Galicia, non estou seguro dele. Pode ser que en Coruña, pero no momento que o que xurdiron foron picadas en sumisión química, que será un pánico durante 24 horas, pois nun concerto de Morat, por exemplo. E que despois tuvo que sair a unha institución a dicir que non, que tranquilidade, que non había nada, non sei quanto. Que cuidado coas denuncias falsas. Pero ti se te pos a xerar esa situación de medo constante, pero que ademais é unha xeración de medo que hará unha parte concreta da población. Nun caso son as agresións contra o colectivo LGTBI, en outro caso son as agresións contra as persoas, contra as mulleres. Que raro que nunca víctimas sexa unha persoa, un home blanco heterosexual. Que non sei, e ainda por riba temos que escoitar discursos, pois iso, que queren privar da liberdade de ser como ser, discursos do pin parental, discursos falar da morte, do asesinato, co tema da lei da eutanasia, que é o que che comentaba antes. A ti que máis te dá, que eu, que non son creyente, que eu tal vez vou morrer dentro de 3 meses sufrindo con cancro, a ti que máis te dá que quera morrer agora, a morrer dentro de 3 meses sufrindo, por favor. Déxeme coa miña vida. E que ainda por riba é un discurso de non, liberdade individual. Pero que liberdade individual se privas aos demais do seu dereito individual a poder morrer dignamente ou a vivir dignamente. Perdona que calentei un pouco. No, joder, ya sabes, con todo. Aquí estamos para escuchar y libremente y joder, pues ya te digo, repito reiteradamente que es un placer poder tener una charla contigo. Y bueno, habías comentado, he apuntado aquí el tema de la ley trans, porque he oído que en el hipotético caso de que una persona quiera cambiarse de sexo porque se siente así y quiera pues introducirse en un deporte, que cambiaría bastante o que podría desaparecer una diferencia muy grande. A ver, acabamos entrando aí sempre nos extremos moi potentes de
casos puntuais para intentar non aplicar ou non lograr ese dereito. Obviamente serán cuestións que deban de quedar reguladas, se pode existir ou non unha vantaxe ou que sexa sobre iso. Pero obviamente unha persoa que se vai a cambiar de sexo non só registralmente, senón que vai a someterse a operación, ao cambio hormonal, a súa constitución biolóxica acabará extenuada ao sexo que pretende, ao sexo que se sinte. Entón, claro, eu non coñezo tanto da materia, pero obviamente son casos puntuais que os que se intentan distorsionar un pouco a realidade, que a realidade é que hai unha parte da poboación que está sufrindo psicolóxicamente e físicamente a falta do seu recoñecemento. Avanzouse moito no ano 2007 coa lei de identidade de xénero do goberno de Zapatero, 20 anos despois, case 20 anos despois, 15 anos despois, a sociedade avanzou moitísimo máis para poder comprender pois que unha persoa que se siente muller e como un home que home, o sea, que é un home que se siente home, bueno, pesar da identificación errónea que se lle pode xurdir no seu nacemento. Bueno, esto lo quiero enlazar también con las diferencias que puede haber entre hombres y mujeres. Y esto es debido a que, bueno, hay un chaval llamado Naim Darrechi que ha hecho público que se ha cambiado de nombre, bueno, se ha cambiado de género, porque afirma tener más derechos de esta manera. Entonces, no sé, ¿qué me podrías hablar sobre esto? Pois mira, non sei como está agora redactada a lei, porque ainda non chegou ao Congreso, pero no último documento que eu lera, que era o artigo 41, e que estaba no artigo 39, 40, 41, etc., estaban os artigos máis os que podían dar a polémica, pois un deses artigos se decía directamente que calquera persoa que se cambiase de sexo no rexistro para poder ser usufrutuaria dunha política de discriminación positiva de xénero non o ia ser. Entón, iso de que se eu son home e agora digo que son muller ou vou poder acceder ás axudas por ser muller é un discurso absurdo porque non vai a ser así. E ademais, se estamparon para dicir nas redes sociais, pois a administración non vai a actuar nese caso. Que claro, porque eso ao final sí. E ao final, remítome ao de antes, alguén que se vai cambiar de sexo vai no porque realmente o quere facer. Porque isto é facelo para esa xente que o precisa, é darlle a legalidade xurídica ás persoas que precisan ese recoñecemento. Que salgan hipotéticos casos de bueno, non, haber unha persoa que o faga para obter unha vantaxe, non sei que, non sei canto. Mira, se xorde iso, que en todo caso será o menor dos casos de todos os posibles cambios que poida haber no rexistro, esa parte que representará, de cuxa representación será ínfima, será un caso onde a administración acabará se dando conta e revertirá a situación no cambio registral. Entón, non sei, un discurso de andar buscando hipotéticos casos, etcétera, non sei que, non sei canto, e claro que con esa mesma analogía, cando estamos falando da violencia de xénero, como hai algúns casos que puntualmente sí que pode haber unha denuncia falsa, pero que son moi pequenas, por ese mismo argumento deberíamos de abolir toda a lei contra a violencia de xénero. Pois non, é que son casos concretos onde moitas veces se acaba averiguando que é unha cousa falsa e polo tanto acabase penalizando. Pero o que hai que facer é garantirle un dereito a un colectivo que precisa un recoñecemento dende moito tempo. O que precisa é non morrer, porque estamos falando dun colectivo onde a tasa de porcentaxe de suicidio é das máis elevadas, superando o 17%. Andarlle buscando as tres patas ao gato, pois non, en todo o que é que non, é que é absurdo, é que porque con estas leis sempre se busca as cousas máis rebuscadas, os casos hipotéticos, etcétera. Por que co resto das leis non se lles busca, non se lles fai unha interpretación tan rebuscada?
porque xustamente sempre coas leis que implican un cambio na configuración social que non lle afecta a toda a sociedade, senón a colectivos minoritarios que foron víctimas durante moito tempo, sempre hai que buscarle unha interpretación moi rebuscada para non aprobar as leis. Bueno, pues vamos ya a centrarnos en el tema de jóvenes. Y tengo aquí diciendo mucho que es el tema de, bueno, las nuevas feministas, las nuevas feminazis. Saber tu opinión respecto a esto, qué significa en realidad una persona feminista, por qué se les llama de esta manera, o sea, feminazis. A ver, eu entendo que a etiqueta de feminazi é unha etiqueta impostada pola dereita como unha forma de ataque. Entramos aí no tema que falábamos antes, que en momentos de tensión hai que desvalorizar, despreciar de alguna forma ao teu contrario, porque non tes outro xeito de como facelo. Entón te creas o término de feminazi. Porque é unha nova... Porque o feminismo, como se está configurado agora, é unha nova forma que ven a romper o status quo que non estaba establecido antes, porque o feminismo ven a romper coas dinámicas as que ti estabas acostumado e ti tiñas unha ventaxe, e agora de repente tens que desprestixiar a ese discurso de algún xeito. Como? Feminazi. Moi simple, buscar un concepto moi simple que toda a xente que cale rápido e dir feminazi. E por que feminazi? Pois collemos o que queremos atacar, feminismo, con unhas das ideoloxías máis nocivas que houve no mundo, o nazismo. Entón, feminazi. E así logramos desprestixiar a todo un movimento de calquera, por calqueras cousas, e estamos a desprestixiar un movimento que busca pois o aborto, a seguridade da vida da muller. Buscamos desprestixiar como é posible que en España unha muller para poder ter o mesmo salario que un home teña que pasar 105 anos. Isto se debe principalmente a que as mulleres, dentro da estructura económica de España, ocupan espazos de emprego máis precarizados que os homens. Ou adoitan ser amas do fogar, que iso non ten ninguna representación, non constitúe unha figura de emprego que deba de estar cotizada e que despois, e por lo tanto despois nas pensións vayan ter unha pensión non contributiva que se chame menor que a do seu home ou a que a dun home, en caso de non estar casado con un home. Estamos a falar de que queremos evitar de que neste país haxa unha ampla representación de mulleres en política, porque tamén teñen o dereito a participar en política. Estamos a falar de que non queremos de que queremos de que as mulleres por estar embarazadas ou por ter un bebé sexan despedidas, ou que un home ou que unha muller teñan as mesmas horas de baixa paternal, porque así evitamos que, porque así o custe da baixa é igual tanto para un home como para unha muller, e así evitamos que despidan a muller non, claro, como isto choca un pouco coa concepción tradicional que se tiene de familia, partindo desa base de concepción tradicional de familia e como deberían de ser a configuración da sociedade, pois se non atacar buscando un discurso moi básico, feminazi. Logo son os primeiros en beneficiarse, logo son os primeiros en divorciarse, logo son os primeiros en coller a baixa, logo son os primeiros en facer as reclamacións. E oye, por que Macarena Olona de repente desaparece na grada política? Claro que son cosas moi curiosas. Yo lo voy dejando por ahí y tú ya captas una idea, como diría mi miércoles de Paquitas. Claro, iso é unha forma de desprestixiar o que se constitúe, pero, oye, despois, normalmente, cando se chega ao poder, non se cambia, porque o PP intentou facer unha contra a lei do aborto e viuse máis ou menos paralizada, porque o PP ia a derrogar o matrimonio homosexual e non o fixo. E máis, unha das senadoras do PP que votara en contra da lei contra o matrimonio homosexual acabouse casando coa súa muller, unha muller. Eu non sei, entramos no debate antes. É privar dereitos por privar, porque tocan cuando
o que decía que ese discurso de concepción religiosa da sociedade é moi perigoso. Claro, e que nos vemos os islamistas e que os talibáns, que un discurso, ese radicalismo islámico que é terrible, nos vemos nos ollos do occidente, é terrible, pero oye, que ese mesmo discurso que aplican eles en Oriente é o mesmo discurso radical cristiano que hai en Estados Unidos dos clan ou da Asociación Nacional dos Rifles, en moitos membros da Partido Republicana, que aquí podemos escoitar en organizacións como Vox, en Italia como en Fratelli d'Italia, en Francia como en DP ou en CNI. Son discursos moi perigosos tamén, o radicalismo religioso. Hablarte sobre el tema de la figura del rey en España. A favor, en contra, ¿qué puntos cambiarías? Si es necesario, si no. Eu, xa non como político, senón como persoa, son republicano. A miña organización política tamén é republicana. Xuventudes Socialistas de España e Xuventudes Socialistas de Galicia, a diferencia do PSOE, estatutariamente recoñecémonos como republicanos. Pero non republicano, aquí seguramente comeza a xente a dicir, no, pero é que unha presidencia ou que sexa sería máis caro que a monarquía, etc. Pero que isto non vai de cuartos, isto vai de valores. É anacrónico que en pleno século XXI a figura a máxima autoridade do Estado non sexa elixida polos seus cidadáns. Le votouse unha constitución hai 40 anos, pero que nós tamén temos dereito a decidir como queremos que sexa a configuración do noso Estado. Entón aquí eu abro a porta de que sempre un discurso que estamos a meter ao partido de abrir a reforma constitucional e dentro desa reforma constitucional que un dos puntos a votar sexa a figura da coroa. Sinceramente, levamos desde 1700 cunha familia borbónica reinando en España casi ininterrumpidamente, que o único que se dedicou foi a prostituir a legitimidade do país. Sempre que puido e teve a oportunidade, abandonou a súa ciudadanía, a súa xente. Carlos IV abandonou o país, vendeunos a Francia. E Fernando VII fixo mesmo. E Fernando VII acompañou. E cando chegou a España, asasinou e fusilou a toda a contraliberal política. Todo ese movimento que estaba buscando o progreso social e económico do país, que levaba, despois de levar tantos anos baixo o antigo réxime, fusilounos, matounos. E así andiveron durante 20 anos, ata 1932, cando morre. 33, non vou a data. E comeza aí outro movimento dereitista, os movimentos carlistas, tamén ligados coa familia borbónica. E así, pouco a pouco, pois toda a extensión borbónica vais expandindo por todo o país, en ducados, noblezas, manténdose no reinado, e cando teñen a oportunidade, Isabel II ten que fuxir do país por la droga. Hai unha revolución, hai unha revolta, e ten que fuxir do país por la droga. Regresan despois da Primeira República. Hai, baixo o consentimento da coroa, para manter a propia coroa, un alternismo político que lle pouco favor lle fai un país, e chegamos ata a Segunda República, onde novamente o xefe de Estado, que se dedicaba que o seu maior hobby era o consumo de pornografía e a grabación de pornografía, marcha do país. O máximo, o rei campechano que axudou e colaborou a conseguir que España fose un país democrático, mira, que este señor foi imposto por Franco, e que non se nos deu aos españois outra oportunidade na Constitución de se queríamos un Estado republicano. Non, dixéronos, este documento a votar, e aquí ven a figura do rei, votades en contra da Constitución, en contra da democracia, ou votades en favor da democracia e vos tragades a monarquía. Non? Ao final resultou que este señor, que non tiña ningún só duro, marcha do trono con máis de 40 millóns de euros de patrimonio, con comisións, e fuxe do país. Outra vez, outro Borbón que fuxe do país, que raro, por escándalos de corrupción, de evasión fiscal, e tamén por andar con rapazas por aí adiante. E que iso dana a figura institucional que en todo caso debería de representar a monarquía en España. E que sempre é moi gracioso, porque resulta que os republicanos somos os que máis conciencia temos da pureza do que debería ser da institución, mentres que os monárquicos tragan con todo o malo do que é a institución. É dicir, non se
maior limpeza a institución da coroa que os seus propios feligreses, por así decirlo, decís. E que estamos a falar de que a máxima autoridade é a máxima representación do Estado de España. E un bo cuidado da imaxe da realeza en España e un bo cuidado da Constitución. Se ti eres incapaz de representar a institución que ti ostentas e que estás ganando a Constitución tamén, estás ganando todo o interimado constitucional do país. E por iso considero que non debería de existir, xa para comenzar, a figura do rei. Porque o comentaba antes. Primeiro, porque aquí a familia borbónica é unha rama tóxica para o país, que nunca fixo nada bo para él. Nunca. Intentou sacar sempre unha vantaxe económica e de superioridade social dende a súa situación da monarquía, coas vantaxes do franquismo, que esquecémonos disso. E segundo, porque considero e creo que a máxima figura do Estado, a máxima representación do Estado, debería de ostentala unha persoa que sea elixida polo resto de ciudadanos españoles. Porque debe ser así, é o lógico. É o que a mí, personalmente, me parece máis democráticamente saudable. Que non por ser fillo de teñas dereito a ostentar a máxima autoridade do Estado, senón porque por ter nacido en España, ter a capacidade de convencer a xente en construir un proxecto social, económico, cultural, que pueda ser avaliado pola ciudadanía cada X anos, pueda sustentar esa representación. E creo que é algo que debemos de plantear. E que é tan simple, porque ao final temos a unha xente que por cuestións de líneas de sangue de hai 300 anos son, de algún xeito, superiores ao resto dos españoles. Porque aquí decimos que existe estado de dereito, pero non é así, porque non se xulga por igual a familia real que o resto de familias españolas. Un goberno parlamentario. A xefatura do Estado, pois, bueno, pois fuxen do país. Non facemos moito esforzo en repatriarlo. Pero no es cierto también que una persona que tiene un gran poder adquisitivo tiene más fácil el poder evadir, el poder... Sí, obviamente, vamos a ver, aquí non falamos de subir impostos e cousas así, de xorde o tema de bueno, es que agora vas a hacer que Amancio Ortega evada impuestos, vas a hacer que fulanito de tal, que los ricos se vayan. No, mira, es que los ricos ya están evadiendo impuestos. Antes de que subiésemos el tipo de porcentaje marginal. Entón, quen quede xa o facía. E non se fixo nada para evitarlo. Obviamente hai que limitar contra a ilusión, contra a evasión fiscal. Porque obviamente as persoas que teñen unha carteira máis ampla de divisas e de activos financeiros ten unha maior facilidade de desviar certos beneficios económicos. Que pasa que aquí non estamos hablando xa dun empresario. Aquí estamos hablando de un señor que ostentaba a máxima representación do Estado español, que exercía de comisionista, sen declarar esas comisións, por un empeño que lle foi designado pola ciudadanía española hai 40 anos a través da Carta Magna. É que é unha falta de respeto á propia institución e á propia xente, ao propio país. É unha falta de respeto á institución e por consecuente á Constitución que votaron todos os españoles en su día. Non sei se das visto por onde... Sí, no, porque ahora me acabo de caer también el pequeño Nicolás, que me lo presentaron hace poco y bueno, es también es un personaje de cuidado y aún caí ahora en eso. La gente que se sabe mover y tal, de esta manera de hablar tan técnica, tan fluida, claro, ¿eso se cogerá con años de experiencia o te sale así natural? Pois, mira, eu sempre tive facilidade para falar. Nunca me costou en clases, así sempre como de saio de facer a exposición e aquí na universidade tamén. A xente é moi tímida a hora de falar. Eu dentro da miña organización tamén vexo que a xente é moi tímida a hora de falar. Moitas veces tamén hai certo medo a trabucarse, cousas así, pero acabase collendo tamén moito reino. Eu, por exemplo, hai 6 meses din o meu primeiro gran discurso ante todo un auditorio entre 700 e 1000 militantes do partido, non sei canta xente había. Só tiña 5 minutos, era a primeira vez que falaba ante tanta xente e ainda por encima era un discurso retransmitido na tele, etc.
as 3-4 primeiras palabras que dixen foi moi nervioso, pero despois directo, e a xente gustoulle moito. É máis, eu creo que na miña vida política de momento ese vai a ser o meu top discurso, porque despois o resto das intervencións seguramente foron de peor calidade, pero eu creo que a xente lle gustou tanto que despois noutros congresos do partido, provinciais e tal, convidaron a falar, porque pois por natureza seguramente hai persoas que teñen maior facilidade para comunicarnos, para ter maior expresión. Eu logo no día a día, cando falo cos meus amigos, é un desastre. A veces non teño moito, pero cando entro na dinámica, pois iso, de falar con xente, de facer unha exposición, de dar unha rueda de prensa, non me trabuco tanto, teño maior seguridade a hora de falar na xente que cando estou cos meus amigos, pero iso, principalmente cando estou cos meus amigos, tal vez meto unha gazapada da leche, ou trágome, ou quedome así valeiro, a cabeza páraseme totalmente, e tamén en público, normalmente levo as cousas, sabes esta mítica broma de Twitter ou de TikTok ou de Instagram de cando te vas a dormir que te creas diferentes escenarios mentales ou cando te estás duchando, cousas así que son fake escenarios ou como discutes con xente, cousas así. Eu na miña cabeza, pois o meu fake escenario realmente é pois pensar ideas para posibles intervencións políticas que poida ter nalgún ente, porque ás veces acaba ocurrindo, outras veces non, pero ao final ti, se no día a día ves algo que ti dis, ostras, isto podo meter nunha intervención política, voume quedar con isto, porque imagínate que algún día pasa isto, e ti das de volta, e aburreste, pensas como podría ser a intervención, como la poderías enfocar, ao final lévala tan preparada inconscientemente que te sale natural.